A través das redes sociais, a Semana Santa de Paradela mantén viva a súa esencia. A situación sanitaria impide por segundo ano celebrar as clásicas representacións, así que os contidos trasládanse a internet coa publicación de vídeos e fotografías. Intentaremos tirar un pouquiño desas fotos tamén máis antigas, non por ir un pouco máis atrás no tempo, pero tamén dos últimos anos que a veces pecamos un pouco de que non poñemos, pois ao mellor dos últimos 20 anos que pasou moita xente por aí e, por desgracia, algunha xente que xa non está con nós tamén, pois intentar representar un pouco eso, pois ao mellor os 20, 30 últimos anos tamén das distintas representacións. Hoxe mesmo comezaron a compartir os contidos na internet, lanzaron un vídeo de saúdos co que pretenden subir os ánimos dos veciños que de novo ven como a COVID leva por diante a súa Semana Santa. A partir do domingo divulgaránse xa os contidos propiamente relixiosos. A partir do domingo queremos poñer xa un pouquiño cosas relacionadas con cada día, non? O domingo de Ramos co domingo de Ramos, no xoves pois da última cea, intentaremos poñer un pouquiño cada día algo, mañán e tarde, por exemplo, e intentar poñer algo. O Concello de Meis, que como sempre colabora coa Semana Santa de Paradela, comprométese a seguir promocionándoa. A alcaldesa lanza tamén un reto, que se converta nunha cita de interese turístico nacional. A nosa opción é optar ao nivel estatal tamén, a nivel nacional, non? Entón, bueno, pois vamos a seguir traballando e para ello temos que reunir todos os requisitos que se exixen, que non son poucos, e é difícil conquirilos en un momento de parón, pero bueno, a partir de que para o ano que ven se retome, esperemos que a situación sanitaria o permita, se retome con normalidade a Semana Santa, pois aí estaremos o Concello apoiando para tentar acadalo polo menos. Tras 2 anos tendo que recorrer os formatos virtuais, en Paradela confían que o ano que ven imaxes como estas sexan de novo a esencia da súa Semana Santa.